a todos. Somos Héctor y Roy. Con este vídeo os vamos a mostrar cómo hicimos un coche o un tren. Este é o material que usamos. Primeiro fixemos os vagóns e logo montamos as rodas. Para facer a locomotora, primeiro fixemos o chasis, facendo caixiñas para meter as pilas. Logo pegamos o motor e o unimos cos cables ás pilas. E así quedou o noso coche. Montamos agora o tren. E pegamos o nome do cole. ¡Seis Laredo! Comprobamos que o motor funciona e move as rodas. Y esto es todo. ¡Chao!